Ben, boas tardes a todos. Iniciamos esta sesión extraordinaria de pleno de data 30 de xaneiro de 2020 co seguinte punto de orde do día. Expediente número 1261/2019, adhesión do Concello de Ortigueira á Asociación para a Xestión do Xeoparque do Cabo Ortegal. Sí, a voces aquí. Sí, traese a este pleno a seguinte proposta. O Concello Pleno, na súa sesión do día 14 de novembro de 2017, aprobou o convenio no que se establecen as bases de cooperación entre a Deputación Provincial e os concellos de Cariño, Cedeira, Moeche, Ortigueira, San Sadurniño e Valdoviño para regular o proxecto de Xeoparque de Ortegal. Dende entón, realizáronse diversos trámites e xestións para a posta en marcha de dito proxecto e agora considérase necesario e imprescindible a creación dunha asociación sen ánimo de lucro para a xestión do Xeoparque de Cabo Ortegal, que terá como fins principais, entre outros, tal e como consta no artigo 5 dos seus estatutos, a promoción do desenvolvemento sostible e equilibrado do territorio que conforma o proxecto de Xeoparque, a protección e conservación do patrimonio natural, a posta en valor, dinamización, recuperación e difusión do patrimonio cultural, o fomento da educación ambiental, o fomento do turismo, a mellora da calidade e a oferta turística, etc. En definitiva, estímase que a creación da Asociación para a Xestión do Xeoparque do Cabo Ortegal e a adhesión deste Concello na mesma é primordial para os intereses do municipio de Ortigueira e a súa comarca, xa que contribuirá considerablemente á promoción económica local, reforzando o sector turístico, creando emprego e, por suposto, mantendo e conservando o noso patrimonio natural e cultural. Visto que polo Servicio de Promoción Económica, Turismo e Emprego da Deputación Provincia da Coruña redactáronse os estatutos de dita asociación, acórdase, primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Ortigueira á Asociación para a Xestión do Xeoparque do Cabo Ortegal, adquirindo o compromiso de dar cumprimento aos estatutos de dita asociación. Segundo, aprobar os estatutos da Asociación para a Xestión do Xeoparque do Cabo Ortegal, segundo o texto proposto polo Servicio de Promoción Económica, Turismo e Emprego da Deputación Provincial da Coruña, que se insiren como anexo ao presente acordo. Terceiro, nomear como representante do Concello de Ortigueira na Asamblea Xeral da Asociación para a Xestión do Xeoparque do Cabo Ortegal como titular o alcalde presidente don Juan Vicente Penabaz Muras e como suplente a concelleira delegada de Turismo dona Áurea Vázquez Estraví. Cuarto, facultar ao alcalde para que en nome e representación desta corporación proceda á formalización de cantos documentos sexan precisos para a efectividade do presente acordo. E quinto, remitir certificado do presente acordo á Asociación para a Xestión do Xeoparque do Cabo Ortegal aos efectos oportunos. Axúntase a proposta de estatutos que se someten hoxe ao pleno, que supoño que me dispensan de lelos. Non obstante, o Concello Pleno acordará o que estime pertinente. Bueno, se me permite facer un inciso antes de entrar no punto da orden do día, xa que eu son a primeira portavoz da oposición en tomar a palabra. Antes do pleno, a oposición, debido ao falecemento da súa avoa de 96 anos, o cal acompañamos no sentimento, e que, dado o controvertido deste pleno, a oposición non ten ningún problema, porque sabemos o sentimento, porque todos na nosa vida pasamos por un momento así, non temos problema ningún en que se poida aplazar este pleno e cando vostede considere oportuno, nosotros estamos á súa disposición para volverlo a convocar. Bueno, moi agradecido personalmente e directamente a vostedes polas súas palabras e todos os compañeros de corporación, pero bueno, considero que é un tema importante. Ahora mismo estamos velando o seu corpo, pero o enterro será no día de mañán. Considero que este tema se podemos tratar no día de hoxe, sexa como sexa, poden intervir libremente e facer un pleno totalmente normal. Repito, moitas gracias pelas súas palabras. Bueno, pois empezo a miña intervención. Señor Penabaz, espero que o que fixera vostede o luns cando chegou ao Concello fora darlles unhas clases aos seus concelleiros para informarlles do que era un xeoparque. Para empezar,
a nosotros convócasenos para unha comisión informativa o 24 de xaneiro, é dicir, o viernes pasado. Nas comisións informativas expóñense e surxen preguntas e vostede non estaba e entonces a oposición empezamos a facer unha serie de preguntas que non foron contestadas, as cuales lle podo dicir cales foron. Algunhas foron que lugares iban a estar afectados do Concello de Ortigueira por ese xeoparque, non nos lo contestaron. Para empezar, en todo momento falábase de 6 concellos. Eu recordo no ano 2017, que foi cando se aprobou o convenio marco, eran 7 concellos. Faltábanos, señora Vázquez, Valdoviño, e tamén preguntamos se no caso en que se chegara a incorporar Ortigueira no xeoparque, esas zonas iban a estar afectadas por algún tipo de restricción. Tamén se preguntou se había que haber algunha ordenanza, tampouco se nos comentou, tampouco se nos informou. Preguntouse tamén polo informe de Secretaría do 18 de novembro do 19. Naide nos contestou, o secretario non estaba, dado que ten delegadas as súas competencias na secretaria accidental, que foi quen fixo o informe. O informe de intervención a nosotros, a oposición, figurounos o luns día 27, 3 días despois de facerse a comisión informativa, e despois extrañanse cando nosotros decimos que recibimos a documentación tarde. Pois non, non é tarde. Recibímola nese momento, é dicir, despois de ter feita, e precisamente o compañeiro que non está, José Antonio Monteagudo, comprobou non xestiona nese momento e non estaba subido. Subeuse o 27 de xaneiro. Xa non é a primeira vez que pasa, bueno, pero dado a importancia. Por iso a miña pregunta é, dado que o informe é do 18 de novembro do 2019 e despois voume centrar e profundizar nos informes de Secretaría de Intervención, que é o que temos, se de verdade vostedes ao grupo de goberno lles interesa formar parte do xeoparque. Porque como podemos ver no informe de Secretaría de novembro de 2019 e tendo vostedes a minoría, as conclusións e sabendo que é necesaria unha maioría absoluta para sacar este acordo, por iso me pregunto, porque necesitan outro concelleiro máis. Desde logo, aquí hai 3 grupos políticos. Comigo, desde logo, naide falou. Eu supoño que non estarei eu, non sei. Os demais non sei se falaron con eles, senón, pero pola sensación pareceme que tampouco. As conclusións do informe de Secretaría son que non se considera posible que un ente asociativo distinto dunha mancomunidade ou consorcio preste os servicios, que o Concello de Ortigueira non pode participar na constitución de entes ou organismos mentres estea suxeito a un plan de axuste, e o terceiro, que a creación deste ente pode incorrer nun fraude de lei. Eu pregunto aos veciños de Ortigueira se tuveran ou se estuveran no meu sitio cando un informe dun secretario que é unha persona xurista que sabe de leyes e que interpreta os informes lles di que podemos incurrir nun fraude de lei, que veciño de Ortigueira vota a favor, tendo unha responsabilidade. Vota a favor cando xo están dicindo. Non hai outro contrainforme, porque de todos é sabido que os xuristas pode interpretar a lei. De feito, no tema da desafección da zona da Preguiza, acabase de contratar un asesoramento externo para a ver se ten o mesmo criterio que o secretario deste Concello. Tamén di o informe do secretario que a nivel interno o Concello recadará os seguintes informes. Informe do Departamento competente en materia de turismo, cultura, patrimonio, que avaliará a competencia deste acordo. Eu non o teño.
informe de servicios xurídicos sobre o axuste á legalidade vixente da proposta e o informe de intervención, repito, que o recibimos este luns. Cando é certo que sí que estamos nun plan de axuste desde o ano 2012, é certo tamén que foi culpa da política que fixo no seu momento o Partido Popular, as persoas que estaban no Partido Popular, pero o Xeoparque iníciase no 2015. Eu, desde que fui conselleira no 2016, sempre dixen que había que modificar as bases que se estaban facendo no plan de axuste para intentar salir del. Levo nesta legislatura e na pasada non sei cantas veces dicindo que hai que facer un plan económico financiero, que, por certo, os compañeiros de Cedeira aprobaron en pleno en diciembre do ano pasado. Cando se propuxeron formalizar o convenio marco ca Diputación no ano 2017, no pleno do 2017, daquela, nosotros votamos a favor do Xeoparque. E votamos a favor do Xeoparque, xa estábamos fora do goberno, pero era unha das propostas que iba no programa electoral ao que nosotros fóramos elexidos. Pero nese momento, o secretario decía que nese momento non se propoñía crear unha persoa xurídica, polo que non se puxo obstáculo ningún á súa creación. Agora as cousas cambiaron e estános dicindo ese plan de axuste. E por parte do grupo de goberno non se está facendo nada para salir dese plan de axuste. Se vostedes sabían e tiñan conocemento de ese informe desde novembro do 2019, o mínimo, se fora tan importante para o Concello de Ortigueira, eu penso que non estou dicindo nada fora do normal, pois poñeríame en contacto ca oposición para intentar chegar a un entendimento. Porque é que estamos condicionados a entendernos, non nos quedan outra. Pero claro, se vostedes non falan con nosotros hasta o 24 de xaneiro non tiñamos conocemento dese informe de noviembre. Nosotros, pola nosa parte, falamos coa asesoría jurídica do partido e é dicir que aparecen moitas discrepancias. Coinciden co secretario en que ten que ser un consorcio, non unha xuntanza de concellos, porque un consorcio podrían participar Xunta de Galicia, Diputación e empresas privadas para a súa financiación. En cuanto ás competencias do Xeoparque basanse fundamentalmente en competencias de turismo. Neste caso, trátanse de competencias de varios municipios, co cal existen competencias para cada un dos concellos. E esa competencia corresponde á Xunta de Galicia. E para poder exercer os concellos esa competencia, teñen que pedir que se deleguen as competencias, porque senón poderemos entrar nunha duplicidade de competencias. Por iso, permítame dicirlles que non se pode votar a favor dun Xeoparque, porque, máis que nada, polo punto de que podemos incurrir nun delito de fraude de lei. E eu, podendo evitalo, non me gustaría sentarme nun banquillo, señor Penabado. Non me gustaría, podendo evitar. E aquí pódese evitar. Porque calquera pode facer unha denuncia, despois con este acordo plenario, e sentarnos aos 13. Non ese. E permítame dicirlle que de verdad non se me pasa pola cabeza podendo. Non teño máis nada que dicir. En primer lugar, señor alcalde, mis condolencias. Y en segundo lugar, si a mi compañero, el señor Calvi, no le importa, casi prefería que hablara el primero, porque yo voy a ser muy breve, y por mis razones que luego expondré, prefería hablar al final. Sí. Si a él no le importa. Sí, es la palabra. As miñas condolencias, señor alcalde, o falecemento da súa obra.
Boas tardes a todos. Nosotros, cando fomos a comisión e vimos todas estas cuestións, pois claro, nos puxemos a traballar e falar pois, un pouco con outros xeoparques que hai. Falamos con Cáceres, hai ali un. En todos se nos dice, e no Courel, e se nos dicen as mismas cousas, que para entrar nun tema como este, as cousas teñen que ir ben atadas. Entón, claro, cando nosotros recibimos este informe de intervención e este informe de secretaría, pois o que dice a señora Isabel, pois a nosotros tamén nos preocupa e moito, non? Oír cousas como non se considera posible que un ente asociativo distinto dunha mancomunidade ou un consorcio para estes servicios, por exemplo, xa nos está dicindo que a mellor sería bon que nos sentáramos todos, e o decía Isabel, e non sei o que vai a decir o Dr. Pita, que nos sentáramos todos a ver que encaixe, ¿no? Porque nosotros falamos, por exemplo, con Cáceres, con este de Villuescas e Bores, de Jara, que é unha mancomunidade, por exemplo, e que falamos con eles e nos dixeron que era o encaixe que jurídicamente mellor lles viña para todo o que logo veu despois, que foi aprobado o ano pasado. É dicir, esta xente traballou moitísimo tempo, 10 anos casi, para conseguir isto. Quero dicir, o traballaron ben. Entonces, nosotros teño que decir que estamos a favor do xeoparque. Nosotros non estamos en contra do xeoparque. O que nos parece algo que é moi difícil de que nosotros podamos integrar, como decía antes a compañeira, en que isto logo nos traiga uns problemas graves. E cales son esos problemas graves? Pois que teñamos que acabar todos por non xulgar. E a eso nosotros non estamos dispostos, señor alcalde, nin por un xeoparque, nin por nada. Nosotros temos que estar dentro da legalidade. Porque cando nosotros fixemos a acta e collimos a acta de concelleiros, xuramos, no meu caso, non? Respetar a lei, a Constitución, o que nos marcan as nosas leis. Nosotros temos aí un asesor, que hoxe non está, pero deixou aquí unha serie, en concreto 5 conclusións que son devastadoras. O Concello de Ortigueira non pode participar na constitución de entes e organismos mentre está suxeito a un plan de axuste. Eu lle veño dicindo moitas veces, levamos 6 meses, 7 meses, e lle veño dicindo que a débeda nos trae todos estes problemas. Estamos nun plan de axuste porque temos débeda. Se vostede entrara nesto, falara con todos e diseñáramos un plan económico financiero, pois quizás, non? Esa débeda, pois en un pouco de tempo, un intervalo máis corto, pois ao mellor teríamos a saldada. Eu cando fixen a lista do Partido Popular as eleccións, eu pensei non solamente nos votos, eu dixen a xente, eu busquei un equipo económico. E busquei un equipo económico porque sabíamos das condicións económicas nas que estaba este concello. Xente que sabía de números e que sabía o que fai en Hacienda e en outros ministerios que son moi importantes para nós en estes momentos. Por lo tanto, a débeda a nosotros nos está lastrando. E non yo digo eu está dicindo o noso secretario, que mentras estemos suxeitos a un plan de axuste, non podemos entrar neste organismo. No punto terceiro lle dice a creación deste ente pode incurrir nun fraude de lei. Como quere vostede que eu vote a favor? Nos está dicindo o noso asesor xurídico. Eu lle teño dito en moitos plenos xa. A súa dereita e a súa izquierda ten 2 asesores que son amigos, vamos a decirlo entre comillas, a ver se me entende de unha maneira clara. Quer dicir, que nosotros tiramos deles para non incurrir en estes problemas e para logo non ter que ir ao xulgado. E vostede, que xa sabe o que é estar nestas cuestións, pois é o primeiro que tiña que darse conta de que non podemos seguir por esta línea. Por lo tanto, lle está dicindo fraude de lei. Fraude de lei xa a mesma palabra asusta. Por tanto, eu pensaría de sentarnos e ver de que maneira non entramos nun fraude de lei. Para que deste xeito, pois un poida votar, pois vamos a decir que con unhas condicións de seguridade, que é ao final pois, o que todo o mundo espera. No cuarto punto lle dice: non se recadaron da Administración Autonómica os informes de inexistencia de duplicidade e de sostenibilidade financiera.
nin consta no expediente a documentación necesaria para cuantificar o gasto e determinar con precisión que é o que se pretende. Claro, tampouco decimos canto vai costarnos isto e de onde se vai a sacar. E lle repito, señor alcalde, non lle digo eu que non é que eu sea malo, eu leo o que dice o noso asesor. E é o que lle temos que facer caso, porque nosotros, señor alcalde, non sabemos de todo, nos temos que deixar asesorar, porque se uno se deixa asesorar, ao final, suceden as cousas que suceden. E por último, lle dice, por todo elo infórmase desfavorablemente a proposta da adhesión do Concello de Ortigueira á Asociación para a Xestión do Xeoparque Cabo Ortegal como socio. Ben, entenderán os veciños de Ortigueira que eu non poida votar a favor, estando a favor de que o xeoparque se constituya, pero entrando na lei. Por eso eu lle invito a que nos sentemos nunha mesa de traballo, nos xuntemos todos, collamos os nosos asesores, de que maneira podemos entrar, para que ao final, pois estas cousas sucedan dunha maneira razonable e que sea económicamente, pois, que podamos facelo e asumilo sin ningún tipo de problemas. Poderíalle ler tamén o informe da interventora, que ten vostede aí sentado. E dice o mesmo, está dicindo que non sabemos de onde, non se pode verificar se existe consignación orzamentaria. E logo lle fai aquí unha conclusión demoledora que acaba dicindo no momento non se cuantifica a chega que teremos que facer, estamos nun plan de axuste, o que lle veño dicindo eu desde fai 6 meses. Por tanto, señor alcalde, me gustaría, e de verdad que yo digo de corazón, porque a naide lle gusta verse no xuzgado, e vostede xa ten experiencia, por lo tanto non nos fai entrar aos 13, porque isto é poñernos nunha tesitura moi complicada. Todo o mundo quere entrar nas cousas que poden ser positivas, pero non podemos decir que podemos entrar nunha cousa que é positiva saltándonos a lei, porque entonces, claro, xa non é positiva, xa é negativa. Por lo tanto, eu lle invito, señor alcalde, e yo digo de corazón, lle invito a que abra unha mesa neste contexto, que falemos cos asesores, tanto legal como financiero que temos no Concello, incluso de si hai que chamar a algún asesor externo, como me dixeron os do Courel que estuveron facendo, e outros, e sentarnos todos e entrar de unha maneira razonable e de unha maneira que sea para todos, vamos a decir que polo menos segura, segura de que non vamos a cometer fraude de lei. Moitas gracias, señor alcalde. Con su permiso, moi brevemente, vamos a ver. En primer lugar, y como ya es evidente, el informe demoledor del señor secretario hace hincapié en 5 puntos, 2 de los cuales, a mi juicio, son soslayables, el que no haya documentación pertinente y que se cambie la consideración, pero los otros 3 son claramente dinamitadores de los pilares de construcción de este punto. Estamos en... ¿cómo se llama? Estamos endeudados y por lo tanto no se puede hacer nada de esto según los 3 puntos que manifiesta el secretario. Bien, eso es un hecho. Hecho en falta, en la exposición del grupo de gobierno, yo en comisión hice una serie de preguntas de las que se tomaron nota, no muchas tampoco, y hecho en falta que se me hayan dado al menos un intento de contestación de aquellas preguntas. Las más importantes era qué nos aporta a nosotros el hecho del xeoparque como ayuntamiento, de qué manera va a repercutir el xeoparque en las normas urbanísticas, van a ser otra restricción más. ¿Hay algún tipo de limitación lineal del Concello en cuanto al xeoparque, o es todo el Concello, o es solo una parte, etcétera? Ninguna de estas preguntas se ha visto contestada. No sé si Auri, cuando haga su exposición después, contestará alguna. Todo esto lleva a pensar que esta intelequia del xeoparque, pues es eso, una intelequia. No sabemos muy bien qué es, qué reporta, no tenemos ni idea de cuánto nos va a costar, qué medios e infraestructuras va a necesitar, y encima pesa sobre el Concello la losa de una supuesta denuncia que podría conducirnos a todos, como en la película de nuestro cineasta, a la cárcel. No a la cárcel, pues al juzgado. Dado que el siguiente punto del orden del día de este pleno es mi renuncia como diputada, como concejal, creo que lo honesto y lo sensato es que este servidor, con su permiso, se ausente en la votación, y no voy a condenar ni a mi partido ni al que me sustituya a una decisión por lo que yo vote. Por lo tanto, en este caso, yo no voy a estar presente en la votación, no voy a votar.
Bien, muy bien. Ahora, eso para... Sí. Sí, podería explicar yo na comisión. Non vou a ser moi dura, señor Pita. Non vou a ser moi dura porque hoxe, bueno, pues, é un día especial, entre comillas. Podía haber yo dito ali e podía explicar yo ahora. E podía leerlle todas as definicións de xeoparque, todas as funcións dun equipo xestor do xeoparque e todo o demais. Pero non o vou a facer, eu creo que o pleno non é para iso, e ademais non o vou a facer por un motivo, que é o que máis me asombra, porque aquí se dice que se estuveron, o Partido Socialista formou parte do goberno do 2015, a partir do 2015 foi goberno deste concello, empezou a andar o xeoparque, a señora Rego formou parte dese goberno, neste salón de plenos houbo sesións e houbo charlas informativas sobre o que era, en que consistía un xeoparque, e por irme hacia o final, o día 4 de decembro, houve unha charla no Teatro da Beneficencia, donde non vin precisamente a alguén ou algunha persona que se queixou de que non tiña información, non a vin nesa charla, a señora Rego si estaba, e home, que sea precisamente a señora Rego a que veña a recriminar que este goberno non dá información sobre o xeoparque, pois eu comprendo que ten un afán de protagonismo que é moi lexítimo, pero xa casi lle podría haber deixado vostede esa parte a algún membro do goberno que sea novo en estas lides, como é o caso desta portavoz. Por tanto, non me creo que vostede, porque non etiqueto en ese punto de ignorancia de decir ou non saber que é un xeoparque, señora Rego, senón máis ben outra cousa. E máis ben outra cousa, porque sospeito que a outra cousa é o que tamén dixo a señora Rego nesa comisión e acaba de decir neste pleno. Aquí non se trata, sendo moi respetables as opinións de todo, pero eu sospeito que o que hai no fondo é, unha vez máis, como xa nos teñen vostedes a oposición acostumbrados, a, por si creen que non nos damos conta, decirlle a este goberno, están vostedes en minoría. É que vostedes van a perder esta votación porque vostedes non falan coa oposición. Pero falar con vostedes quere decir, porque así o deixan ver, para quen queira percibilo entre líneas, entrar polo aro das súas posturas. Por tanto, si falamos con vostedes, si tuveron vostedes acceso aos expedientes, fixemos a comisión informativa, damos por suposto, e quizás aí foi o noso error, de que todos vostedes sabían o que era un xeoparque, do que o xeoparque do Cabo Ortegal supón para esta comarca e para a Ortigueira en concreto, porque tanto a este goberno como a vostedes, señores e señoras da oposición, lles oí moitas veces falar da importancia do turismo para esta comarca, e en concreto para a Ortigueira, por tanto, eu, e ao mellor sí que nos equivocamos, dar por suposto que vostedes sabían e coñecían a importancia deste proxecto. Fala vostede de que falou con varios xeoparques, xa, e que falou co do Courel en concreto, que acaba de ser declarado xeoparque fai moi pouco. Supoño que falaría cos seus compañeiros do Partido Popular, e supoño que lle dixeron que votaron a favor no pleno en que se aprobaron os estatutos da asociación, escoítenme ben, asociación, non mancomunidade, non consorcio, non, asociación para a xestión do xeoparque. Entonces, sí que se pode crear unha asociación, non? Ou estaba dicindo vostede que os seus compañeiros do Partido Popular do Concello de Quiroga cometeron un delito votando a favor duns estatutos que crea unha asociación porque aquilo era fraude de lei e agora con moi mala intención podemos nos presentar unha denuncia porque aquilo se votou e cometeron un delito. Usted dixolle eso ao señor alcalde, señor Valentín Calvín? En serio? Home. Puedo descolgar. Claro, porque teño aquí a acta dese pleno, donde oposición e goberno votaron a favor da creación dos estatutos, por suposto, e da creación da Asociación para a Promoción Territorial das Montañas do Caurel. E eu me saco o sombreiro porque isto chámase remar todos na mesma dirección. E isto chámase defender o patrimonio, porque
Señor Pita, non hai ningún tipo de cortapisa. Os que teñen intereses urbanísticos lexítimos en Ortigueira, que tamén oín, ou os que teñen medo a plantar eucaliptos, home, no Cabo Ortegal non van a plantar eucaliptos, pero non os van a plantar non porque vai a ser xeoparque, sino porque agora non poden plantar eucaliptos. Un xeoparque non é, e leo literalmente, non é un espacio natural protegido, pois non implica a protección xenérica do territorio ningunha regulación de usos, pero sí, hai protección. Hai protección para evitar o expolio dos bens que conforman ese patrimonio, porque a nadie lle gustaría, verdad, que alguén aparecerá ali de noite no Cabo Ortegal ou en calquer outro sitio cunha grúa e se levara unha pedra ou unha mamo. A verdad que non, bueno, pois refírese a esa parte de protección, pero non me vou estender máis porque sí que sei, estou segura de que vostedes saben o que implica ser xeoparque. E miren, eu non sei, non estou de acordo. Eu vou a decir, e non estou de acordo co que dice o secretario aquí no seu informe. Podo non estar de acordo, non, señor Calvín? Podo. E non estou de acordo porque non se invaden ningunhas competencias, como dixo o secretario de Turismo. E fíjense vostedes, se non se invaden competencias, que a propia Xunta de Galicia fixo a presentación do proxecto de xeoparque en Fitur. Vostedes creen que o goberno da Xunta de Galicia, se estes concellos están invadindo as súas competencias, faría a presentación do xeoparque? Vostedes creen, pero contareillo, vostedes queren información e eu dareillela. A semana que ven, a futura, ou ao que pretendía ser a asociación de xeoparque, os 6 concellos, temos unha reunión... Son 7. Temos unha reunión coa señora conselleira de Turismo. Por tanto, a ver o que resulta de aí. Pero non é certo. Non se invaden ningunhas competencias. Por eso digo que non estou de acordo co que dice aquí o señor secretario no seu informe. Porque se me permiten, e vou a ver, non perdo os papeles, porque despois vendrá a señora Rego no meu socorro. Sí, que era? Non, desconectei 2 segundos. Sí, mire, son fins principales da asociación, e permítanme, a promoción do desenvolvemento sostible e equilibrado do territorio que conforma o proxecto de xeoparque de Cabo Ortegal. Esa competencia xa a temos, ou é que non podemos promocionar o noso. A protección e conservación do patrimonio natural do territorio, facendo especial fincapé no seu patrimonio xeolóxico e a súa posta en valor como recurso coa finalidade do desenvolvemento económico e social da súa poboación. Esa competencia xa a temos, ou é que nos vai dicir aquí alguén que non podemos facer isto? Facemos. Deberamos facelo máis, pero isto é unha competencia municipal. O fomento das ciencias da terra no devandito territorio nos ámbitos da investigación, educación, regrada e non regrada e difusión e o impulso de outras ciencias naturales e ambientais. Tamén o podemos facer. Ou é que isto é só unha competencia da Xunta de Galicia? Non, tamén temos estas competencias. A posta en valor, dinamización, recuperación e difusión do patrimonio cultural. E iso podemos facer. Tamén é unha competencia nosa. A promoción e realización de actividades vinculadas ao patrimonio cultural, material e inmaterial, dándolles prioridade a aquelas actividades directamente relacionadas co patrimonio xeolóxico, paleontolóxico e arqueolóxico. Esta tamén é a nosa competencia. O fomento da educación ambiental con especial atención aos valores propios do territorio. Isto tamén o poderemos facer. O fomento do turismo. Isto tamén o facemos. Especialmente vinculado á natureza con especial atención aos seus valores xeolóxicos, así como o turismo cultural, sempre dentro dun marco de sustentabilidade. Tamén o facemos. A mellora da calidade e a oferta turística do territorio. Só faltaría que non puidéramos facelo. A dinamización de actividades económicas compatibles cos recursos naturais e culturais do territorio, apoiando especialmente as iniciativas relacionadas cos produtos locais. Eso xa o estamos facendo. Podíamos facelo mellor, pero xa o estamos facendo. A promoción e o apoio ás accións de cooperación con outras entidades que poidan contribuir ao impulso dos fins da asociación. Esta tamén é unha competencia nosa. O fomento do contacto e da relación con outras entidades de naturaleza análoga tamén é competencia nosa. A realización de outras actividades que promovan o desenvolvemento económico, social e ambiental do territorio dos concellos
vinculados ao proxecto do Xeoparque, cabo legal, etc. Isto non é estar en fraude de lei. Isto non é usurpar as competencias da Xunta de Galicia nin de ningún outra administración. Por eso, digo que non comparto e non estou de acordo co informe do secretario. O señor secretario, a secretaria para o informe. E eu podo non estar de acordo, porque ademais en este caso ten razón. E si, lle teño que dar a razón, é obvio, non pode ser de outra maneira. É certo que estamos nun plan de axuste. Creo que alguén dixo antes, a señora Rego, no que estamos desde o ano 2012, creo recordar, no que nos meteu o goberno do Partido Popular en aquel momento no Concello, non usted, señor Calvín, que agora, porque xa vamos debatido tanto neste Concello sobre a débeda, non débeda, que agora este Concello sigue estando no plan de axuste, pero non temos deuda con ninguna entidade financiera, pero o Ministerio de Facenda entende que o préstamo da Diputación é deuda diferida e, por tanto, sigue insistindo en que non está, que estamos no plan de axuste, e iso é o que se agarran para decir que non podemos formar parte dunha asociación. Bueno, pois hai unha diferencia cos outros concellos que sí aprobaron estes estatutos, non sei Cedeira, porque hoxe está facendo o seu pleno, algúns ou algún con informe en contra do secretario interventor ou da secretaria interventora, e ainda así o aprobaron en todos os concellos. E algún incluso non levou o informe do secretario e da interventora, porque son preceptivos, pero non son vinculantes. E, por tanto, non hai nada que nos obligue a telos en conta así, xa os temos, pero, como digo, non son vinculantes. Pero hai unha diferencia abismal, que é na que vostedes hoxe se empeñan en facer fincapé aquí. Todos estes concellos que xa aprobaron formar parte da asociación e os estatutos teñen maioría absoluta. E vostedes non poden consentir, porque son oposición, entonces quedaría mal que hoxe viñeran aquí a votarlle a favor todos vostedes a un punto presentado por este goberno. Non se trata de entrar non se trata da asociación, non se trata dos estatutos da asociación, trátase sencillamente, por desgracia, unha vez máis, de facer e deixar claro que vostedes son a oposición, vostedes non falaron con nós e, por tanto, non lle los vamos a votar. E iso, e para concluir, en resumidas cuentas, é non nos importan en absoluto os intereses xerais deste pueblo, sino máis ben os políticos ou os personais de cada un. E, señor Galmín, perdóneme que sempre este falando a usted, pero como me queda a frente, pois humilde. Pero refírome a todos. Acabei, señora. Moitas gracias, Bueno, señora Auri, parece que vostede moita memoria non ten desde o viernes. Cando digo a oposición, digo a oposición. Se vostede recordará, eu, o único que dixen do Xeoparque eran que eran 7 concellos. Non dixen absolutamente nada, porque os meus compañeiros sabrán en que eu me esforcei e gastei todas as miñas enerxías que era para modificar as bases 33 do presuposto. Recordaráio, verdad? Que non dixen absolutamente nada do Xeoparque. E seguramente os meus compañeiros da oposición pódeno afirmar. Señora Auri, eu non minto. Non porque as mentiras teñen as patas moi cortas. Se alguén votou a favor do Xeoparque, xa fun eu. E estaba no grupo de goberno como non escrita. Pero xo o dixen, non está vostede atenta. No informe, nese momento do pleno 14 de noviembre do 2017, o secretario dice: naquel momento non se propoñía crear unha persoa xurídica, polo que non se puxo obstáculo á súa creación desde esta secretaría. Entendo que vostede ao mellor non ten acceso ás actas do pleno, pero eu, como xa era concelleira, teñoa. Pero pode vostede pedir, que seguro que lle dan moito máis rápida que lles poden dar aos compañeiros que foron elexidos esta legislatura. Quiroga está nun plan de axuste. Punto número 1. Se non estamos dicindo, se estamos todos a favor do Xeoparque, é que ustedes non o entenderon. Estamos todos a favor do Xeoparque. O que non estamos todos de acordo en ir ao xuzgado a declarar e sentarnos diante dun xuez ante este informe demoledor de un secretario. Nosotros estamos a favor. Ustedes tráiganos, como dixo o señor Calvín, sentámonos todos, contratamos un asesor xurídico, as leyes son interpretativas,
Eu estou de acordo en que usted nos teña de acordo co que di o secretario, pero usted non é xurista. Porque se fora xurista facería un contrainforme basado, traeríano los posto aquí e tendría validez. É usted xurista? Para convencerme a min? É unha pregunta. E usted sabe perfectamente. Eu, además, ainda propoño máis. Dado que existen outros concellos que están no plan de axuste e esa era en algúns dos concellos destes que están formando, por que non se falou ca Diputación para modificar ou facer unha coletilla na que os concellos que están nun plan de axuste non aporten ningún tipo de consignación hasta que saian do plan de axuste? A nosotros sí que nos interesa o Xeoparque. A nosotros o que non nos interesa é que o día de mañá, e dado como están agora as circunstancias, nos poñan aos 13. E eu pregúntolles aos señores concelleiros do grupo de goberno, ustedes están dispostos a saltarse este informe de secretaría, porque non hai outro, pero é o que prima. É o que prima. E non hai máis. É a súa responsabilidade. E eu volvolle a dicir que veciño do Concello de Ortigueira, con este informe, que o secretario guste o informe ou non guste, é o que hai. E é o que nos temos que centrar para darnos a nosa votación. E máis eu, que sempre fixen as miñas votacións fiándome no que din os técnicos. E iso é moi bonito dicilo, pero cando é unha votación tamén non hai que facer. Por outro lado, usted di que non está de acordo. Tampouco eu estou con moitas leyes que hai, pero teño que cumplir. Evidentemente hai moitas leyes que non me gustan e que non comparto, pero teño que cumplir. É o que hai, e estamos dicindo. Non o está dicindo, usted por moito que queira, usted saberá no seu. Eu son administrativa e eu teño que ler os informes, e os informes son o que din. Estamos, nada máis que iso. A oposición está a favor completamente, e sí que o dixo, que os outros concellos ao mellor están na mesma situación e teñen maioría absoluta. Pois eses concelleiros terán a súa responsabilidade o día de mañá, o mellor, pero é que eu xa non quero dormir esta noite pensando que o mellor poido ter esa responsabilidade. Pois permítame, o mellor eu non son aventurera, señora Vázquez, que quere que lle diga? Eu que dixen, este iníciase no 2015. Unha das concelleiras máis implicadas foi a señoría Vanessa Trevín. Nosotros nese momento xa estábamos nos no adscritos, votamos a favor, porque iba, díxeno antes, porque iba e nos parece que é imprescindible. Non vou dicir como foron aquelas negociacións, que sí que as houbo, pero non me vou meter xa niso. É dicir, e no 2017 votouse a favor. Se nosotros votamos a favor, así que non me diga que é pola oposición. Eu xa non estaba no grupo de goberno e votei a favor do Xeoparque, así que non me diga iso, porque está aí reflexado nas actas do pleno. E aí xa se viña dicindo que iba a haber un problema á hora de incluirse despois e facer o asociacionismo dos concellos polo plan de axuste. Estábamos falando xa desde no ano 2017 e non se fixo absolutamente nada. Que a mí pareceme perfecto que nos voten a nosotros a culpa, pero volvo a decir, o informe do secretario de noviembre sabían de sobra e agora, como vostedes non fixeron o seu traballo, queren nos votar a nosotros a culpa. Pero eu penso que a xente, e gracias a que os plenos son gravados, cada un vai ter a súa opinión, pero penso que está de sobra argumentado o noso voto, porque se estuveramos en contra, votaríamos en contra. Non teño máis nada que decir. Muy brevemente, como ya quedó clara mi postura, no voy a rebatir, sería fácil porque me lo ha puesto usted muy fácil, sí, pero no voy a rebatirlo porque no tiene sentido. Lo que sí me va a permitir que le diga una cosa, no le consiento con todo el cariño, de ninguna manera, que sugiera, ni por defecto ni por activa, que nuestro único interés, y hablo de mí personalmente, es el llevarles la contraria a ustedes en el gobierno. Si hay alguien que haya demostrado, supongo que mis compañeros también, pero si alguien ha demostrado que el único interés que le mueve y que le lleva es a mejorar el bienestar de nuestros vecinos, ese hemos sido nosotros. Nunca, jamás, hasta la fecha, desde que entré, me ha movido otra cosa que intentar mejorar las condiciones de mis vecinos. Nunca me ha movido el si presentan ustedes o Perico de los Palotes la propuesta que sea.
Cuando hemos considerado que eran beneficiosos, hemos apoyado. Son ustedes, si acaso, los que se tienen que mirar el ombligo al respecto. Si quieren les recuerdo un informe económico, la tasa forestal, etcétera, etcétera, etcétera. Pero bueno, como no viene al cuento ahora, como ya he dejado clara mi postura, voy a escuchar con atención al compañero del Partido Popular y luego me levantaré a las bancadas porque no quiero formar parte de la votación de este punto. Non podo estar máis de acordo con o que acaba de dicir Luís. O victimismo, señora Audi, eu, de verdad, que non sei en que pensa vostede que lle votamos a parte dos salarios, aqueles acordos, 1 millón, non sei cantos mil, que querían cobrar vostede todos a 30.000 euros cada un, aparte de eso, que votamos que non podía ser de outra maneira, aparte de eso, me dice algo que nosotros non facilitáramos para que todo o que vostedes trouxeron, células extrajudiciais, xa sei que non lle gusta que o diga así, de crédito incluídas, todo facilitamos para que saia adiante. O que non lle podemos permitir, señora Audi, é que vostede nos diga que non estou de acordo, pero é que vostede, a mí me dá igual que estea de acordo ou non co secretario. Eso é unha opinión súa personal e vostede, como concelleira, vai votar e a súa responsabilidade está en votar o que queira. Pero convendrá comigo en que nosotros teremos que ter a nosa responsabilidade e miraremos polo nos. Porque, mire, vostede dice, non estou de acordo, sabe vostede a que trae consecuencias non estar de acordo e logo que pasen esas historias? Pois a isto, que vamos ao xuzgado, a estas fotos, con un abogado detrás. E isto eu, para os meus compañeiros e para o resto, para todos, non o quero. Polo tanto, eu sí que quero facerlle caso aos nosos asesores, que creo que non o fan por conspiración. Non creo que o señor secretario, o señor interventora, crea que o Xeoparque é algo maléfico que hai que condenar. Non, eu non creo eso, señora Audi. Eu creo que el responsablemente fai un traballo. Non é político, é un técnico. E creo que os dous fomos técnicos, ou somos. Por tanto, non creo que teña especial interese en que o Xeoparque non saia, sino que fai un diagnóstico dunha realidade. E esa realidade a que nos dice a nosotros para que collamos boa nota é de que por este camiño non. Por lo tanto, o señor secretario e a señora interventora, para mí, son amigos. Non amigos de ser amigos, que podemos ser amigos, sino amigos como concejal, donde eu me teño que sustentar. É certo, como dice a señora Rego, que pode ser que haxa un informe que contradiga ou que haxa outro, pero temos que ter, pero non os temos. E o que fan en Quiroga e por aí non ten nada que ver con nosotros. Dese conta vostede que nosotros estamos en un plan de axuste. O Ministerio de Hacienda, que é socialista, era baixado uns aniños, pois sendo socialista igual ano medio ou dous, non? Pois dice que non pode favorecer aqueles concellos endeudados. Non cambiou de cando era Montoro a hora que é Montero. Sigue pensando o mesmo. Somos nosotros, señora Audi, a que temos que coller e poñernos as pilas. E nosotros o dixemos, e o señor Pita, que está aí presente tamén, nunha comisión de portavoces, dixemos que sería bom utilizar parte dos cartos que ten o Concello ou que lle puderan chegar ao Concello para amortizar a débeda. Para dese xeito intentar salir canto antes do plan de axuste. Para que dese xeito o interventor e o secretario pois non falen en estes términos. Eu non sei se vostede está asustada ou non cando lee fraude de lei. Eu me imagino que ao mellor non, vostede traballou nun sindicato tamén. Ao mellor estamos acostumbrados a escutar estas historias e non nos poñemos nerviosos. Pero cuidado, eu lle acabo de enseñar unha foto que non é agradable para ninguén. Para ninguén. Pero isto sucede porque non se fai caso. E eu veño dicindo pleno tras pleno, non nos podemos saltar aos nosos asesores. E cando eu fixen un equipo económico no meu grupo, non o fixen porque a mí me saliran máis votos desa maneira, non? O fixen pensando na situación económica que había aquí, para poder salir dese plan de xuste. Estamos a favor do Xeoparque, a favor. A Xunta de Galicia tamén.
O Concello de Quiroga tamén. Pero non o podemos facer así, señora Auri, e non o digo como algo para que vostede pense que eu son malo, me salen cornos, non é por eso. Nin lle vou bloquear eu nada. Pero é que eu non podo votar a favor desto. Non vou votar en contra, pero non podo votar a favor. E a mí o que me extraña é que vostede pense que o fago pois para fastidiar a vostede. Non o faigo por eso. O faigo porque son o responsable do grupo, neste momento son o portavoz, e non quero que os meus compañeiros incurran en un problema. Que o vai haber, si isto sale deste xeito. Podémoslo cambiar, podemos sentarnos, podemos analizarlo e podemos facelo ben. Non costa nada, pero hai que facelo. Moitas gracias, señor alcalde. Alcalde, se me permite sobre a alusión, xa moi brevemente. A ver, non estou asustada por escoitar a palabra fraude de lei. A miña profesión é funcionaria de justicia, comprenderá que estou moi acostumbrada a oír o de fraude de lei, verdad? Incluso, fíjese, con 30 anos de servicio, ao mellor hasta algo entendo, e non estou vulnerando ademais ninguna lei. Miren, saben o que eu, e vou non entrecomillar porque lles vou utilizar as súas propias palabras, saben o que eu non lles consinto. Eu non lles consinto, señor Pita e señor Calvín, que vostedes me digan que non me consinten decir o que a min me dé a gana dentro dos límites do respeto, porque eso, sí, mire, e copiei. O señor Pita dixo, non le consiento que usted diga, usted sí que non consinte, porque como ten que consentir, porque é a democracia, e porque como eu non faltei ao respeto a nadie, nin a este pleno, nin ao pueblo de Ortigueira, nin ao Concello, claro que me vai a consentir. Fíjese se consentimos cousas aquí, que hasta consentimos que en algún momento alguén lle chame impresentable ao alcalde. Así que non me digan, non le consiento, porque usted repiteu-no, señor Calvín. Sí, repiteu-no. Repiteu-no agora. É como está grabado. Bueno, claro, despois usted paga o corte. Sabe que son famosas? Son famosa, ustedes fixeronme famosa. Oiga, nunca o pensei, pero fixeronme famosa. Elija o corte deste pleno que máis lle guste. Así que eu non sabía, debeu ser boa a miña intervención, porque eu non sabía que decirlles a vostedes que miraran polos intereses de Ortigueira e non polos porque non dixen polos intereses do señor Calvín nin polos intereses do señor Pita, dixen intereses partidistas ou personales, e generalicei. E que me diga que non me consinte, señor Pita, de verdad que creí que iba a deixar vostede de ser concelleiro sin ter este rifirrafe. Miren, utilizan ustedes e utilizaron, non creo recordar que os tres, a palabra, bueno, creo que o señor Pita non, demoledor. Sí, utilizou vostede demoledor, utilizou o seu compañeiro tamén outro día e utilizou a señora Rego. Pois eu creo, sinceramente, que demoledor é isto. Ben, preguntas que tenos a todos. Agradezo o respeto persoal por este día. E quero dicir unhas cuantas cousas antes de pasar á votación. En primeiro lugar, dicir que hoxe é un mal día por Ortigueira. Un mal día. Estamos salindo dun proxecto importante. Teñen razón que non vamos a ser 7 concellos, van a ser 6, posiblemente. Ortigueira non vai estar. Dudo moito que os concelleiros de todas as corporacións dos outros 6 concellos que estén todos equivocados, moito. Estamos nunha situación de poñer o ombro e de loitar polo noso povo, por Ortigueira. Eu loito, eu arriesgo. Eu arriesgo por Ortigueira porque lle quero Ortigueira. E quero que Ortigueira que saia para arriba. Esta é unha ferramenta ideal e perfecta para o noso desenrolo económico. Todos, oílles a todos que están a favor do xeoparque, estou seguro que todos teñen, que están suficientemente documentados no tema de xeoparque, saben en que consiste. Nos visitamos varios xeoparques, vimos o que hai, vin o que fala a xente, os veciños que están en esos sitios,
non queren saber para nada que lo quiten, esta figura, recíbense moitas axudas e moitas subvencións, non só o Concello, senón tamén as empresas e todo o que forman parte destes concellos, destes ayuntamentos, e para nosotros isto sería ideal. Este sería un momento no que a Corporación Municipal tiña que arreglar o ombro. E non pasa nada. Nosotros temos uns informes, temos un informe de secretaría, temos un informe de intervención, informes preceptivos. Preceptivos quere dicir que teñen que formar parte da documentación que ven ao pleno, pero non son vinculantes, como mismo me dixo o secretario a min. É dicir, que podemos acatalo fielmente ou non. Os outros concellos, xa sei que están en maioría, pero a maioría sirveulles para sacar o punto adiante. Nosotros estamos en minoría, pero somos unha corporación. Realmente, para min, se todos os 13 temos interés en Ortigueira, realmente é o mismo, que estemos en maioría que en minoría. A min, de feito, gustaríame que, ainda que tuvera maioría neste pleno, contar co apoio do resto de grupos da corporación neste tema de Xeoparque, que salise por unanimidade, como saleu nalgúns sitios. É unha pena, estamos equivocando todos. Dir ao xulgado ou non ir ao xulgado, bueno, moitas veces hai que poñer a mão no lume polos veciños, porque tamén, bueno, poñeronos aquí, cada un, esta é a miña opinión, eu escoitei-vos a todos, eu poño, igual que eu puxen, e por eso saca vostede, señor Valentín, sempre o periódico, que é unha vergonza para a Ortigueira, que o alcalde de Ortigueira saia co abogado detrás. Eu voulle dicir, eu fun a un xulgado a declarar, eu fun, chamarme e fun a aclarar a miña situación, de momento nada máis. E fun co meu abogado, disculpe, por favor, e fun co meu abogado, pero digo outra cousa, todo o que fixen, volvería a repetir exactamente igual, volvería a mirar polos meus veciños, volvería a mirar polas persoas que estamos atendendo, e volvería a pasar por diante a xueza que digolle que non pasa nada. E vou dicir outra cousa, non cuspa para arriba, porque se vostede en algún día, que xa lle dixen un día que dudaba, pode ser, pero se algún día é alcalde de Ortigueira ou de outro sitio, vou dicir que é moi fácil pasar por diante un xuez e aclarar unha situación. Non é vergonza ninguna, vergonza é roubar. Eu non roubei a nada a nadie, eso sábeno vostedes todos e sábeno tamén todos os veciños, eso sí que é unha vergonza. Agora, facer unha declaración dun procedimento que houve que facelo así, porque senón esas persoas quedaban sin atención e que non me quedaba máis remedio, pode chamarlle error, pode dicirme que son, pois, non sei, o que sea, un desganzado, o que me queira chamar, pero non me pode pedir dicir a min que, como están dicindo por aí, que é un delito enorme, xa se verá, o mellor non é. E se o é, eu asumo a responsabilidade. Cal é esa responsabilidade? Que me inhabiliten por non sei cantos anos, na labor pública e tamén como profesor e como sea, pero asumo ese riesgo. E agora, neste momento, volvo a asumir outra vez o riesgo para toda Ortigueira, porque sei que o Xeoparque, igual que o resto de concellos, para nosotros é importante. É un gravísimo error, estámonos equivocando moito, que nosotros non formemos parte do Xeoparque do Ortegal. Oivos a todos. É a miña opinión. Non quero ofendelos en ningún momento, e máis co respeto que me están mostrando hoxe. Dígolles que non sinto que queiran Ortigueira o suficiente. Se quixeran Ortigueira o suficiente, este punto saldría adiante e formaríamos parte dese Xeoparque. Mañá vamos a dar a noticia que Ortigueira non, de todos, dos 7, simplemente porque que consideramos que temos medo uns informes de Secretaría de Intervención. Non vamos a tardar moito en ter unha situación parecida a este con outro tema, que vai vir dentro de pouquiño. Gustaríame saber que vamos a facer, se vamos a poñer o ombro ou non vamos a poñer o ombro. Isto xa pasou, xa estaremos fora do Xeoparque, estaremos fora de recibir as axudas e de recibir todos os beneficios que podemos ter. Non formaremos parte dos libros, non recibiremos axudas da UNESCO por ser unha zona declarada Xeoparque. A quen lle pon medo o Xeoparque? O Xeoparque poñemos en valor que oían que non quedaba suficientemente claro o que afectaba o que non afectaba. O Xeoparque é unha figura
É unha ferramenta, aí ponse en valor todo, o festival, as playas, a gastronomía, a nosa cultura, todo o que temos en Ortigueira. E poñémolo en valor como Cariño pon a danza de arcos ou poñerá os acantilados que ten no Cabo Ortegal. Cada un pon o seu, pero non afecta absolutamente a nada. Eu fui ao Xeoparque do País Vasco, onde había canteiras. Nas canteiras fanse visitas guiadas para que vexa a xente como se fai a explotación da pedra. E máis ao mesmo tempo familiarizan a explotación co resto da población. Noutra canteira, pois sacan pedras para tirar con uns bois para que a xente vexa como era antes ese tipo de actividade. Non vexo ningún problema nese sentido. Plazas de toros que se puñeron outra vez en marcha. Áreas recreativas perfectamente restauradas con madeira nova porque reciben axudas para restauralas. As carreteras, camiños e todo eso, perfectos, todos cuidados porque teñen diñeiro para eso. E nosotros estamos dicindo que non a toda esa serie de axudas porque temos un informe de Secretaría e un informe de intervención que nos está dicindo que podemos incurrir nun fraude de lei. Nosotros en Ortigueira, o que ten Cute medo, pero o resto de concellos, os 6 concellos, non teñen medo. Eles poñen a carne no asador e tiran para diante. Antes o comentaba Auri, Cariño aprobou uno sin informes de intervención nin de Secretaría. E nosotros que temos uns informes non vamos a tirar para diante con este tema. Repito, estamos nos equivocando moitísimo. Eu gostaríame volver a pasar outra vez os discursos ou parte dos discursos que fixeron as distintas persoas no día do acto de investidura, donde se falaba de que todos queremos Ortigueira, que queremos o desenrolo de Ortigueira, que queremos remar todos xuntos, bueno, todas as cousas que se dixeron que nese día quedaron moi bonitas, pero que realmente cando hai que poñer a mão no lume por todos os veciños e arrimar o ombro, dicimos que todos temos a nosa vida personal e que lle temos medo a ir a un xulgado. Neste caso, digo-vos de verdade, estadevos equivocando moitísimo. O tempo non lo dirá. Eu aguantarei mañá, pasado, todos estes días, o sábado, domingo, cando eso, aguantarei as noticias dicindo que Ortigueira nos quedamos fora. A Diputación da Coruña apostou tan firmemente que puxo sobre a mesa, e aí a inversión, o proxecto, todo eso, puxo 500.000 euros que están aí xa gastándose neles para desenrolar o que é o Xeoparque do Ortegal. 500.000 euros para todos os concellos da zona. A Diputación da Coruña. Vosotros creedes que se a Diputación se implica desa forma, que nosotros vamos ter algún problema? O plan económico financiero que ten, por exemplo, Cedeira, a estes efectos é o mismo que un plan de axuste, e vai seguir adiante. Non van a ter ningún problema neste sentido. Despois, hai que facer unha aportación ou non hai que facer unha aportación, xa se verá nese momento porque tendrá que vir a pleno outra vez, pero votar en contra a un documento de adhesión a un xeoparque donde o único que nos vai a comprometer ou favorecer formar parte dese conglomerado con estes concellos, non? Desta sociedade con todos estes concellos. E vamos a decir que non. É que vai vos pesar moito, porque este tren pasa unha vez. Ou nos subimos a él ou deixamos pasados. Gusta a palabra compañeros de corporación, gusta a palabra corporación, pero hai veces que a corporación ten que ter todo o seu sentido. O seu sentido amplio da palabra, que significa? Que significa concelleiro? Que significa corporación? Que significa gobierno, oposición? A oposición, claro, ten que estar para moitas cousas, non? E para controlar e para facer que o goberno vai áxil e faiga ben as cousas. Pero outras veces hai que ter un sentido institucional tan grande e tan alto, tan forte, que diga: este é o noso concello, este é o noso salón de plenos, aquí vamos a tomar unha decisión importante para todos, sabendo que quizás non estemos cumplindo aí todo a rajatabla que hai que cumplir, pero que Ortigueira nos merece que nos impliquemos por
por Ortigueira e todos os veciños e veciñas que nos impliquemos. Doime na alma. E digo-vos que quixen facer este pleno hoxe, ao principio de cando se me permitía aplazar o outro día, quixen facer pola importancia que ten. Dame pena. Dame pena, estes son dos momentos que digo si vale a pena pelear, si vale a pena, gústame ser alcalde, disfruto, intento ser persoa e boa persoa con todos, pero son dos momentos que me vou triste, que digo, pero para que tanta pelea, se ao final sempre vai haber alguén que nos poña un pau, pelea, traballa e tal, que che poña un freno que che diga por aquí non, por aquí non, por aquí non. E os anos pasan, estes momentos pasan. Dame pena, digo de verdad, que poido ganar eu máis que vosotros en isto? Nada, absolutamente nada. Simplemente ganamos todos, e ganan todos os vecinos. Non sei, Isabel, digo xo mismo, se non hai información, pedir información. Estou ca ansia que vou me dirixir a ti personalmente, ca ansia, e para finalizar logo pasaremos a votación, ca ansia que tes de saber, de aprender, de ter información de todo, estou segurísimo, que tes tanto coñecemento do que é un xeoparque como áulico. Tanto, segurísimo. E simplemente, en este caso, pois é, bueno, hai un plan de axuste, que sabes que non somos os responsables del. Xo dixen, me parece. E que hai que salirse del, que saldremos cando podamos, pero este era un tema importante onde había que ter un sentido institucional superior. Luís, marchas. Mal recuerdo, nos queda, porque, vale, por un lado nos dices que te vas a ausentar para a votación porque por coherencia. E por outro lado nos das 3 ou 4 pinceladas hacia o que é o xeoparque, que cando menos non lo tira para atrás. Ese é o tema. Eu actuaría distinto en calquera dos sitios, sendo oposición. Estou en oposición aquí 4 anos e actuaría distinto, totalmente distinto. Preguntaría, miraría, pero o que sí estou seguro que se formo parte de unha oposición, este punto sale adiante e Ortigueira non sale nas noticias que non forma parte do xeoparque. Ortigueira formaría parte do xeoparque. E Valentín, a oposición e as ganas de lograr nas siguientes máis votos, superar o que é os resultados do Partido Popular e todo eso está moi ben. Eu creo que desa forma, enseñando unha portada de miña de salindo do xulgado con abogado detrás e tal, que non é o que máis valoramos. Hai que facerlle caso aos asesores. Bueno, eu digo que o que máis valoran os veciños é que entre todos que loitemos por sacar isto para arriba. E se algunha vez temos que asumir un riesgo, eu vou dicir, se queres ser alcalde, eu estou asumindo aquí riesgos, non digo diariamente, pero semanalmente, moitos, que teño que tirar para diante con eles. E repito, non vamos a tardar moito tempo en ter unha situación moi parecida que a ver que facemos. Entonces, recordaremos este tema e botaremos a mão a cabeza do que nos pasou por diante e non atendemos. Por alusións? Non. Vamos a facer a votación, cada un vai ser responsable dos seus actos, simplemente, a parte da pena que teño personal e familiar, levoxe esta pena máis. Pero, bueno, eu non podo facer máis, a situación que temos en goberno é así, estamos en minoría, e, bueno, eu non lles voto a culpa dunha cousa ou noutra, simplemente lles digo que se están equivocando moitísimo. É a miña opinión e voume con esta triste noticia. Bueno, vamos a pasar a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, non progreso o punto. E non se aproba eso. Este punto requiere maioría absoluta, non somos 6, tendríamos que ter un máis, 7, e bueno, pois non vamos a formar parte dese parque de Ortega, unha pena. Siguiente punto, expediente número 9 de 2020, renuncia a acta do concelleiro por parte de don Luis Miguel Dita Chendo.
Sí, bueno, Razonable fuera o escrito representante, de caso, sí, pues, sí, pero bueno. Sí. Teño escrito. Sí. Ben, con data 9 de xaneiro, o concelleiro don Luís Pitachendo presentou por rexistro no Concello de Ortigueira un escrito que dice con data 24 de maio de 2019 se celebraron las elecciones municipales a las que él acudía formando parte de la lista del partido Primeiro Ortigueira, que el partido Primeiro Ortigueira al que pertenece obtuvo un concejal, que tomó posesión del cargo de concejal el día 15 de junio. Permitimos corregirlo, de 2019, tras cumplir con las obligaciones impuestas en la Ley Orgánica 5/1985 de 19 de junio del régimen electoral general, que por razones personales y profesionales se ve en la necesidad de renunciar al puesto de concejal que ocupa en el Ayuntamiento de Ortigueira, por todo lo cual solicito que se tome conocimiento por el Pleno de este Ayuntamiento de mi renuncia al cargo de concejal, así como mi agradecimiento por el trato prestado por todos mis compañeros de corporación y del personal del Ayuntamiento, y muy especialmente a todos y todas las vecinas que me prestaron su apoyo y confianza. Gracias a vos. Luis, te has palabra. Como no quiero hacer un discurso ni programático ni panegírico, me van a permitir que les dé las gracias. He estado absolutamente honrado, por supuesto. Muchísimas gracias por la comprensión, por la paciencia y por el compañerismo demostrado, y por supuesto, como no puede ser de otra manera, pedirles perdón si en algún momento, llevado por las situaciones, le he faltado el respeto, que no era mi intención nunca, o he manifestado algún tipo de agresividad o algún otro tipo de actitud no correcta. Perdón pues por ello si así ha sido. Muchísimas gracias a todos. Y simplemente que no me voy, simplemente doy un paso atrás. Seguiremos vigilando, mirando y procurando el bienestar de los vecinos, como he dicho antes. Gracias de nuevo y nos vemos por aquí. Bueno, por a nosa parte, como alcalde, pues, quero desearche sorte, agradecerche todo o traballo que esteveche facendo durante todo este tempo con a corporación, o concello, e nada, todo sigue, seguro que hai cousas positivas que aproveitaremos. Poño como xa personalmente che transmitín, que me poño a toda disposición para todo o tema que se necesite, que non formes parte da corporación, e simplemente, pues, bueno, cando se poida incorporar a siguiente persona, pues, será ben recibida e formaremos, pues eso, un novo equipo, ¿no? E nada máis, eu pediríamos, pues, para él un agradecimiento e que das un pequeno aplauso. A ver, no outro pleno cando renunciaron, que non sei, pero isto parece que cada vez que hai un xeoparque renuncia un concelleiro. E sí que é certo que no 2017 tamén renunciara, e os portavoces, pues, tuvermos un turno para poder decirte. Bueno, Luís, estes 7 meses que traballache comigo no grupo mixto, xa xo dixen moitas veces, foi un placer e unha sorpresa para ben, e que che desexo moita sorte na nova andadura que queiras ter, e que seguirei peleando por ese local para o grupo mixto. Es mutuo, Isabel, gracias. Valentín, ¿quieres decir algunas palabras? Sí, bueno, el doctor Peter, este grupo te va a echar de menos. No me cabe duda. Para nosotros vas a ser irreemplazable, ya te lo digo de antemano. Te vamos a echar de menos por singular, lo hemos pasado bien, hemos tenido nuestras cosas, que bien sabes y tal, pero sabes que es desde el cariño, nos conocemos hace muchos años. Te agradezco el trabajo que has realizado y yo creo que hablo en nombre de todos. Muchas gracias, Luis. Muchas gracias, Luis. Muchas gracias. Lo valoro en lo que vale y espero que tratéis a lo que venga, pues por lo menos también como a mí, y si puede ser, mejor. Gracias. A mí me gustaría, porque como grupo municipal xa interveu o señor alcalde, pero sí que me gustaría unha cousa, decirche, Luís,
porque pode ser que quen deixa os plenos grabados pense que as peleas aquí e non. E ademais quero dicircho hoxe porque, bueno, divírteme precisamente contigo porque sei que eres unha persona inteligente, pero hai unha cousa que quero dicir, é verdad que te os poño a huevo moitas veces, sabe? Con outra persona non colaría, pero contigo sí por eso, porque eres inteligente. Como son novata aquí, eu sí que quero que quede constancia de que che recoñezo a lealtade que me demostrache desde o minuto 1 que cheguei aquí, con todas as diferencias que amosamos aquí e incluso fora de aquí. Que aprendín de ti? Algúna palabra en latín? Sí, porque esos todos. Aprende. E puñécheme a prueba con unha lectura. Espero que me sigas poñendo a prova con máis lecturas. Luis, gracias. Muchas gracias. Como ya he dicho, no me voy a ningún lado. Sigo en el polvo, seguiré aquí, viendo lo que... Pero xa non discutiremos. Pero sí, a lo mejor sí. Gracias. Bueno, a corporación queda enterada da renuncia e nada, simplemente eso. Moitas gracias por todas as mostras de pésame que me destes. Gracias, levantamos a sesión.